No meu caso, a miña diferencia máis grande con respecto a outros artesáns creo que é a pintura. A pintura é un pouco o que me diferencia. Eu son artista plástico e teño conocimientos en aerografía e en técnicas de pintura, as cuales decidín aplicar a máscara. Intento que os meus motivos só sexan astros, temas que teñan que ver co firmamento e co mirar arriba. Creo que é iso que lle aporta a parte máxica á máscara, a parte que vai un pouco máis alá do uso da razón, e a través dos planetas, das nebulosas e das cores intento darlle ese punto. O máis delicado e complexo a hora de crear unha pantalla é a parte non da ejecución, senón da creación. Visualizar previamente pois, os rasgos que lle quero transmitir a esa pantalla, tanto na expresión da cara como na expresión dos motivos que vai a levar pintados. Creo que a elección dos colores e dos símbolos é moi importante e a expresión da cara. Creo que é o máis importante da máscara. Bueno, o uso do aerógrafo é unha decisión accidental, máis que buscar transgredir nin buscar romper con ninguna tradición. Casi accidentalmente decido incorporar porque entendo que me aportan pois, unhas características á máscara que de outro xeito non sería capaz de encontrar.